Dende o Grupo Común da Esquerda estamos hoxe aquí para manifestar o noso apoio aos traballadores de Barreras que levan semanas seguindo con moita preocupación a falta absoluta de información respecto ao que está pasando no estaleiro. Pensamos que non é de recibo que a información máis fiable se teña a través dos medios de comunicación e que a Xunta de Galicia estea ausente sen dar as explicacións pertinentes. Chamativo, non menos, que a primeira reunión oficial que vai ter o Goberno galego co Comité de Empresa de Barreras se vai a producir este xoves. Vai máis de un mes de que empezaran os problemas sen que se deran as explicacións pertinentes. Nos xa preguntamos en numerosas ocasións sobre este tema no Parlamento galego sen ter ninguna resposta clara. Insistimos en que o papel da Xunta de Galicia ten que ser claro, unánime. O que lle pedimos é que se poña sen dubidar do lado dos traballadores, ten que ser cómplice dos traballadores para buscar unha solución o máis rápida posible a situación que atravesa Barreras, que aclare que vai facer, que está facendo para garantir os postos de traballo, a continuidade do estaleiro e que se garantan os proxectos que hai neste momento en riba da mesa. Non se pode seguir tendo excusas, hai 1000 persoas que van na rúa da industria auxiliar e cada minuto que se perde un minuto de preocupación, un minuto que pode implicar máis despedimento.